Ola, hoxe estou a caer e a miña boa e imos facer un puré de verduras todas as verduras son da horta, que isto é porro con cenoria, que xa vai mezclado, isto é cabaza e isto é cabacín, e despois que estou pelando unha pataca para botar. Isto está conxelado porque a estas alturas non o hai na horta. Entón, conxelámoslo. E a pataca témola todo o ano porque a sementamos. Bueno, abuela, axúdame aí. Vou lavar a pataca. E metémoslo todo aquí. Pausache. Xa picamos as patacas en cuadriños así e agora imos botar unha auga. Bueno, agora imos prender o lume primeiro, por isto, unha cucharadiña de sal e un chorriño de aceite. E agora temos que esperar a que se coza e despois batimos. Bueno, despois de media hora cocéndose, ímolo bater. Entón agora, collemos a batidora. Aquí, vai aquí. A ver. E batemos. Aí para baixo. Bueno, agora xa acabamos de bater. Aboa, pon un pouquiño de sopa, a ver que tal non sei. De puré, perdón. E así quedou. Que vos parece? Ahora vamos ca proba, a ver que tal nos saiu a boa. Bo, riquísima como sempre.